que forma na clase, pero non é fácil. Están de vacacións e fai bon tempo. Non, profesor, non é fácil. Non é fácil, non? Non é fácil, sobre todo con nenos, non? Sobre todo, claro, os nenos, a ver, tanto tempo pechados na casa, non? Claro, é complicado, sí. Non é nada fácil. Falamos de vacinas, vamos a falar de vacinación co profesor Tubío, que recordamos que hoxe vai disfrazado de iba a dicir expertos na OMS, non sei se hai expertos na OMS. Claro que hai expertos na OMS, hai expertos de todo, hai hasta zoólogos, hai... De todo, non? Das vacinas, recorden que creo que a partir de hoxe empezaban a chamar xa a xente maior de 80 anos en Galicia, os maiores de 80 anos, para empezar a vacinar a xente maior de 80 anos. Lembren que houve un sorteo, por non empezar pola letra A do abecedario, houve un sorteo e empezarase por os apelidos da letra H. Serán os primeiros que vayan chamando, con lo cal, meu sogro que é Garrido está encantado. Tócalle cerca. Vai tocar po ano que ven, ou así. Empezarán a chamar, vale? Chamarános 2 veces e empezará así a vacinación dos maiores de 80 anos. Falábamos agora, profesor, de datos que veñen de Israel moi positivos en canto a efectividade das vacinas, non? Sí, bueno, Israel é un dos países que máis vacinou ata agora, non? Sí, ca vacina de Pfizer. Sí, parece que os resultados son excepcionais, non? O que estamos vendo é que teñen unha efectividade do 90 e tanto por cento, vamos, o que se esperaba, o que se agardaba para Pfizer, non? Que din que ten unha efectividade do 94%. Colleron a 17.000 persoas que estiñan a vacina, 17.000 que na tiñan, o sea, contexaron os dous grupos e saían unha efectividade do 94%. Eles que xa levan moita xente vacinada. Sí, é o esperado, ademais, está xusto no que se esperaba pola vacina Pfizer. E pode ser que estes bons resultados, esta confirmación dos bons resultados que xa se preíben das primeiras vacinacións, faga que se impulsen, por exemplo, a decisión que tomou Australia, agora mesmo, que de aceptar a vacina de AstraZeneca de Oxford a máis de 65 anos, como recomendou a OMS. Sí, bueno, pode ser algo arriscado, pero en principio non debería. A vacina de AstraZeneca parece que foi bastante probado, non tanto en doentes maiores de 65 anos, pero, bueno, os resultados para os menores de 65 anos parecen bastante seguros, non? Entón, proporciona bastante tranquilidade, por iso seguramente se apostou por empregala a maiores de 65 tamén, non? Fálase moito tamén últimamente das reinfeccións, de xente que tivo coronavirus e que o volva a ter, aunque hoxe un experto dicía que documentadas de verdade non chegan a 50 casos no mundo de reinfeccións e prácticamente ninguna delas graves. Ahora fálase de que esta variante sudafricana, hai polo menos un caso xa demostrado da variante sudafricana, unha persoa que tuvo o coronavirus en marzo e agora volve a ter máis grave que a cepa sudafricana. Bueno, non son datos preocupantes en absoluto, hai máis de 100 millóns de casos no mundo. Máis de 120 de infectados. O caso de reinfeccións, os casos de reinfección son moi poucos, non? Comparativamente. Entón, a priori non é algo que nos deba preocupar, pero, bueno, sí que é certo que existe todavía esa incerteza de ata que pase ao menos un ano de non saber se realmente imos a ter esa reinfección ou non, porque o que sí é certo é que estas novas variantes que están surdindo poden ofrecer certamente máis resistencia de cara aos anticorpos que se producen tanto polas vacinas como de forma natural as infeccións pasadas. Está claro que hai variantes que si baixan a efectividade das vacinas, non? Sí, desde logo. O que pasa é que non tan significativamente como para desenvolver novas vacinas. Hai que lembrar que unha efectividade do 90% nunha vacina é unha barbaridade, non? Sí, bueno, coas variantes que hai actualmente, sí, coas variantes novas veremos o que ocorre, non? Pero xa comentábamos en outro programa a semana pasada que para que sexa necesario desenvolver unha nova vacina de cara ás novas variantes é necesario que a súa eficacia diminúa nunha porcentaxe, non? Normalmente se fai a comparativa co virus da gripe, non? O virus da gripe sí que muta moito máis rapidamente, sí que temos a necesidade de facer unha nova desenvolver unha nova vacina prácticamente cada ano, pero non é o caso de momento, non é o caso coas novas variantes do SARS-CoV-2. Que tamén ben é certo que nos últimos meses, digamos que estuvemos todos nunha fase expansiva do virus, por decirlo así, é normal que mute máis, agora, se empezamos a minimizar os contagios, esas mutacións deberían dar menos problemas a medio prazo. Canto menos contagio, menos mutación. Bueno, a cuestión aquí hai un proceso de selección natural que nós non podemos controlar, porque estamos vendo de feito que hai mutacións do virus que están surdindo recurrentemente en diferentes partes do mundo con orígenes independentes, non? É como que hai determinadas mutacións que van surdindo en diferentes
cepas do virus é que é exactamente a mesma mutación porque provoca unha expansión non, a facilidade moito máis para dispersarse dentro deses virus. Entón, son cousas que non podemos controlar, entón é demasiado aventurarse a dicir iso en este momento, non? Necesitamos ter... O bo é que a ciencia pode adiantar esas mutacións, non? Porque o xenoma do virus é un xenoma moi pequeno, podemos facer predicións informáticas para averiguar exactamente que papel pode xogar cada mutación que poderá surdir e, polo tanto, as farmacéuticas poden xa prediseñar, ter prediseñados microbiólogos, vacinas, é o que vai facer falta, moito microbiólogo para facer moito secuenciado, sobre todo. Todo o campo da biomedicina, os virólogos teñen o seu papel, pero tamén hai xenetistas, tamén hai zoólogos que investigan a transmisión do virus en poblacións naturais de morcegos, de pangolines e todos estes animais. E falando da vacina, agora decíamos, empeza a vacinación en Galicia dos maiores de 80 anos. Din que se todo vai ben, a finais de abril, principios de maio, estarían todos os maiores de 80 anos vacinados, que son casi 200.000 en Galicia, casi 200.000 persoas con máis de 80 anos. E profesor, ti como científico ou científico non vos preguntades non se pode producir máis vacinas máis rápido? Ti que estás acostumado a estar nos laboratorios a ver como é un proceso, non se podría producir máis? Sí, é un tema que xa discutimos outras veces aquí, non? Claro, sí que se podería facer. Sempre vos insistir no feito de que fabricar vacinas non é como fabricar caramelos, é dicir, require un seguimento moi estricto, unhas certificacións, que sí que é certo que moitas empresas seguramente dispoñen desas certificacións, pero despois teñen que ser certificadas tamén para o desenvolvemento concreto desa vacina. Entonces, primeiro ten que haber un proceso de, digamos, económico, legal, de avaliar que posibilidades hai de liberar esa patente, despois de que outras empresas se podan facer ou podan ser certificadas para poder desenvolver esa vacina e así contribuir a que non haxa a carencia de vacinas que hai na actualidade. Pero insisto en que non é un proceso doado. Obviamente, dependendo da urxencia, eses prazos podense acurtar, pero hai unha serie de prazos que hai que respetar que teñen que ver coa seguridade das vacinas que se fabrican e non se pode permitir que calquera empresa desenvolva esa vacina. Prazos precisamente que moitas veces non respetan as propias compañías. Hoxe mencíamos con esa triste noticia, non? De que Moderna non vai a priori a cumplir co que se estipulaba con ese número de vacinas que van caer prácticamente a metade durante o próximo mes, pero bueno, o que ti dis, isto é difícil, vai haber que esperar. En principio, en abril vai chegar todo o que non está chegando agora. Bueno, debemos abrir tan longe. Dá a sensación de que as compañías foron moi optimistas no que podían producir, non? Bueno, porque eso tamén axudaría a ganar cartos en bolsa e cousas destas. Sí, supoño que habería un pouco... Claramente foron optimistas. E os gobernos tamén querían ser optimistas. É que todos queríamos ser... Todos queremos ser optimistas. Todos queremos ser optimistas. Pero bueno, o que queremos é que as cifras que baixen canto máis mellor son os hospitalizados, por suposto, unha listaxe da que forma parte o noso seguinte protagonista. El é Celso Rodríguez, leva 10 días ingresado no hospital de Ourense, ten 64 anos e tamén ten algunhas complicacións como é a diabetes. O que pasa que creo que o máis lle costa a Celso é a soidade de estar na habitación do hospital. Que tal, moi boas, Celso? Hola, boas tardes. Boas tardes, Celso, que tal? Como estás? Bueno, pois xa fixastedes un bo preámbulo. Sobre todo que a soidade é o que máis un bota en falta, ese contacto ca xente, ca familia. E que aquí pensa que o tempo circula a unha velocidade inferior ao resto. Claro. Parece que se ralentiza. Claro. Isto é increíble. Pero Celso, pasou o peor, non? Eu penso que sí. O galla que así sexa, non? Eu penso que sí, porque xa levo entre a casa e aquí, levo en total sobre 16, 17 días. E os primeiros días con esa sintomatoloxía clásica de fiebre, de mialgias periféricas musculares, insuficiencia respiratoria, eu pensei que se me iba a acabar o mundo, hasta que nada, que entre a miña muller e o médico dixeron que me tiña que acercar a esta equipa, que me fixeran unhas probas máis contundentes e se era preciso, pues, quedar hospitalizado, e así foi. Gracias a eso, bueno, pues aí que estou con oxígeno actualmente. A miña, un dos meus temores máximos era que me tivesen pero de feito non foi así, co cual quero pensar que estou levando unha evolución bastante boa.
É que, Celso, hasta a fecha. sempre falamos aquí no programa de que esta enfermidade, contrariamente a outras, todo o mundo ten información, porque está continuamente nos medios de comunicación, na televisión, na radio, nos medios. Entón, sempre falamos de que os pacientes que están nos hospitais, que teredes que vivir con ese medo de que en calquera momento, que diste, que te manden pa a UCI, que te entuben, porque xa conocedes moito desta enfermidade. Claro, eu penso que sí. É que pensa que escoites o que escoites, leas o que leas, a palabra COVID está sempre presente, non? E que irás que non supón un mazazo diario e constante. Entón, se ti eres a primeira persoa que o estás con ela encima, un dos máximos temores dirá, caramba, onde vou chegar eu? A ver se de aquí vou ter que pasar a sitios peores, como por exemplo cuidados intensivos, non? Que era un dos máis respetos que lle tiña. Hasta agora, pois non foi así. Ojalá que siga sendo non ser así. E que nos podamos recuperar pronto de todo este bicho. Ti que tal eres como enfermo? Como te defines como enfermo? Eres optimista, pesimista, eres queixoso, eres calado? A ver, en principio son realista, sei o que teño, ¿no? Entonces, o que sí teño que afrontar o que teño e tratar de salvalo cos medios que por unha parte teño e por outra que me ofrecen aquí este conxunto de profesionais que hai, que por certo están facendo de maravilla. Entón, o máis adecuado é afrontar este tema por diante, o sea, collelo polos cornos, nunha palabra. Celso, mira, non é que non me fíe de ti, da tua autodefinición como enfermo, pero casi prefiro preguntar yo a unha experta. Rosa, que tal? Moi boas tardes. Hola, boas tardes, que tal? Rosa é a muller, precisamente, de Celso, que é enfermeira, e gustaríame que me dixeras ti como está levando o teu home a enfermidade e como el como enfermo. Bueno, pues Celso é todo un campeón, é unha persoa que non se queixa en absoluto, que o leva sempre moi positivo, pasou aí un bache moi duro, nuns momentos que estaba moi crítico, pero gracias a Dios todo vai evolucionando ben, e el colabora moito, entonces pensamos que desta que salimos. Claro, porque Celso falabas da súa idade, pero non dicías que a túa muller é enfermeira, entón poderá estar contigo máis tempo ou non? Non. Bueno, xa sabes que nestes momentos... Ai, que eu supín, bueno, cousas do directo. Eu non podo acompañalo neste momento porque está nunha unidade que non se pode entrar, pero sí que o acompañei os primeiros días na casa que fixen doble xornada traballo e xornada cuidando dil. Sí, claro. E depois por teléfono, claro, non? Sí, e agora estamos sempre con videoconferencias, estamos en comunicación, dándolle moito ánimo, todo o mundo, todos os amigos preocupados por ir, ten moita xente que o quere, entón ten moitos motivos por o que luchar e salir para adiante. Porque, Celso, entendedero ben, porque xa debedes levar máis de 15 días casados, non? Home, eu penso que algo máis, non sei como nos pagan os trianios, pero eu penso que si algo máis sí que hai. Concretamente, levamos dende o ano 77 xuntos e casados dende o ano 80. 41 anos casados. Caramba. Efectivamente. Pero, bueno, casi nada. É todo un orgullo ter unha persoa así ao lado. Mira, Rosa, cando lle van dar a alta, ti que preguntarías por aí? Eu dígolle que a alta, cando se encontre ben, o importante é que o día a día é que non temos que ter presa. Temos que esperar, estamos esperando na casa cos brazos abertos para recibilo, pero o importante é o día a día, vemos que a evolución é moi boa. Cando sexa, nós encantados de telo na casa. Mira, e a ti como enfermeira, el que teña diabetes, influíulle para evolucionar peor ou non? Hombre, a diabetes é unha enfermedade crónica que ten que seguir os seus tratamientos e é unha persona que a manexa moi ben, cos súas insulinas, o seu controla moito, pero tamén é unha complicación desta enfermedade, está claro. Xa. Sí. Bueno, e tamén un pouco de esperanza para... Dime, Celso. Sí, e sobre todo que a aportación de corticoides unha cousa vai dar para unha cousa, pero bueno, desmillora a outra. Neste caso concreto, pues, as cifras dispararon precisamente por a ingesta
para a administración dos corticoides. Pero bueno, espero restablecer punto a normalidade dialéctica, eso segurísimo todo. O que debes ter é algo de enchufe, porque che deron unha habitación con vistas aí, Celso, non? Sí, bueno, claro, imagínate. Non me coñecen de nada, pero bueno, a verdade é que teño unhas vistas encomiables aquí, desde todo Ourense, orientada de cara ao oeste. A verdade é que o sol é vida, sempre, e nestes momentiños que está saindo, o sol está por recibindo o sol, oye, unha fonte de vida maravillosa. Claro. Iso che dá moitos ánimos. Rosa, Dime. mira unha cousiña. Hai algo que a veces nos esquecemos, nós falamos dende que empezou esta pandemia con, eu que sei, con dúcias e dúcias de enfermos e de enfermas que están nos hospitais. Dúcias, moitísimos. Sí. Falta ninguna persoa que dixera ningún problema que houbera no hospital en canto a atención ou tal, ninguna. E iso non hai que darlo por sentado, claro que é así, pero hai que poñelo en valor, de todo o mundo fala o ben que o tratan nos hospitais, e iso hai que dicilo. Hoxe en día creo que todo o personal que traballa nun hospital ten que estar moi valorado, porque é encomiable todo o esforzo que se está facendo e o cariño que están recibindo, porque o meu marido non é porque eu sea enfermeira ni moito menos que non o conocen por culpa miña aí, pero está encantado das atencións que ten e non ten ninguna queixa. Pero é que chama a atención porque ninguén, vistes, en ningún momento ninguén dixo, oye, pois este detalle, nada. Eso pode decidir mellor que nadie as atencións que está recibindo. Verdad, Celso? Efectivamente, eu quero romper unha lanza a favor de todo este equipo de profesionais que hai aquí, tanto médico, enfermeiras, auxiliares, limpieza, increíble. O trato que che dispensa é unha terapia máis añadida ao conxunto de todo este medicamento, entre comillas, que estamos recibindo. A verdad, son uns auténticos profesionais. Claro que sí. Bueno, Celso, e cando saias de aí, que vas facer? Que vou facer? Pois continuar a vida con moita máis ganas todavía e nada, pois eso, seguir vivindo hasta que se poida, lógicamente, non? Claro que sí. Vivir, sí señor, boa E mensaxe. disfrutar dos momentos. Que falta fan. Moitas gracias aos dous e recuperarse rápido, Celso. Unha aperta. Bueno, moitas gracias a vos por Moitísimas todo. gracias. Gracias aos Ánimo, dous. Rosa, ánimo. Unha aperta. Adiós. Unha aperta, moitas gracias. Ánimo Que ven un todos. día bonito, fai aí en Ourense, se vía. Sí. E comentabas, Dá digo, gusto o das habitacións, eso dá vida, é saúde. Eu tuve que estar, bueno, cando estuve meu avó, non estive nunca, non. moitos meses aí no hospital, e ter esa habitación, ter esa visión, de verdad, que polo menos é un pequeno desafogo para os enfermos, que tamén todo axuda. E non explicamos porque temos dous DeLorean aí. E un deles, perdón, hai que decir que é de Lucas Amoedo, que nos costou moito negociar con el para que nos cedera amablemente o seu DeLorean. O de Lucas creo que é o pequeno, pero vai volver para casa. Lucas, cando nos vexas, tranquilo, vai volver. Para a xente que non sepa, o DeLorean é un coche famosísimo dunha película moi famosa que se chama Regreso ao Futuro, e que eran os personaxes que viaxaban neste coche, nun coche como este, viaxaban ao pasado, que creo que é o que imos facer hoxe nós, viaxar ao pasado, a ver se sabemos algo da orixe do coronavirus, non? Vamos. Sí, vamos a mandar a un sitio en concreto e un tempo en concreto. E vamos ir aquí ao profesor Doc que son e eu, Marty. E Marty McFly, que é Rodrigo. E a ver que sabemos algo da orixe do coronavirus, porque a OMS estuvo aí en Wuhan. Cal é o titular? Bueno, cal é o titular? Estiveron en Wuhan investigando que... A realidade é que non sabemos a verdadeira orixe vamos a ver nunca. Aínda non o sabemos. Parece ser que esa viaxe de expertos da OMS a China tivo bastantes dificultades, en parte por certas, restriccións que impuso ao intercambio de material científico por parte do goberno chino. Eso parece ser, aínda que sí que hubo bo feeling entre científicos chinos e este combinado da OMS que chegou ali, non? Que cousas se aclararon? Aclarouse, por exemplo, que a orixe, ese primeiro contacto, esa primeira infección de un humano non ocorreu en Wuhan. Eso é algo que son datos que xa se manexaban desde hai meses, pero eles confirmaron isto, non? Entre outras cousas, tamén confirmaron que parece ser que a orixe non está nin en morcegos nin en pangolines como se... Porque é unha orixe animal, sí, non? Sí, orixe animal sí, o que ocorre é que ainda non está
certo... Confírmase que non saiu dun laboratorio. Confírmase que a orixe non está nun laboratorio, non que non se escapase dun laboratorio. É dicir, pode ser unha orixe natural, pero podería surgir Porque escoitei tamén que xa en decembro do 19 circulaba o virus por Wuhan. Sí, e antes tamén. E antes tamén. Hai constancia de que antes. É dicir, se xa circulaba en decembro é porque eses casos ocurriron antes, en Wuhan ou non, pero a orixe foi antes, no? Anterior a esa etapa. Bueno, tamén se plantexa se a orixe pudo estar na comercialización de produtos conselados, porque sábese que o virus pode sobrevivir congelado durante un tempo, e tamén se está investigando esa opción. En un primeiro momento se desbotou esa posibilidade, pero non con total, non radicalmente, é dicir, ainda se está investigando. Ao principio, sabedes que se falaba de que todo empezara porque un humano comera carne dun pangolí. Sí, esa teoría había. Pero bueno, ahora realmente todo o que estamos falando, creo, Tubío, son conclusións ainda preliminares dun informe que a priori coñeceremos nos próximos días, a semana que ven, seguramente. Que se vai a coñecer a semana que ven. Que eso vai ser moi interesante tamén, ver como se fundamentan todas esas Espero que podamos a argumentacións. semana que ven falar con detenimiento, sí. Ti vas vir con nós ao pasado? Bueno, vamos a mandar o pasado. Que bonito. E a cando temos que ir? A verdade, que ano hai que ir, claro. Bueno, a data, o sitio, a data e a hora. A que ano pensas que hai que ir para encontrar o primeiro SARS-CoV-2? Isto vai sorprender moita xente, pero as miñas investigacións din que deberíamos visar o ano 2012. A primavera de 2012... Donde estaba o 2012? Nunha mina en Yunnan, houve 6 casos dunha infección moi curiosa. Eses virus que tiñan unha afectación similar á do coronavirus actual, eses virus estudaronse nun laboratorio de Wuhan. É posible que sí que houbera un escape deses virus deste laboratorio, ¿no? Pero originariamente non se originou nun laboratorio, é dicir, non é un virus xenerado nun laboratorio, sino que é posible que se escapara do laboratorio, pero se orixinou no 2012 nunha mina en Yunnan. Que se puido escapar dun laboratorio. Entón, en abril, ides a viaxar o 15 de abril do 2012, a Yunnan. Perfecto. Vou mirar cando a lotería do 16 de abril, digo, vamos, coller un décimo de pasos, vamos ser tontos, xa aquí imos arreglamos, facémonos ricos. Imagínate, Tubío, que o pobre home que se lle escapou o virus, imagínate que a ti se te escapa o virus. Bueno, non sabemos ainda como pasou, non? É dicir, a uns parece que descarta esta cuestión. Esperemos sabelo, canto máis sepemos, mellor. Sí. Vamos con Inma, méteme algo de merenda. Queres quedar un cacho máis, Tubío, así ainda comezamos connosco? Temos fillós e orellas. Hai de todo e do mellor. Fillós e orellas a barrer. Inma, ti de quen